Ben, vou intentar comprimir o que teño que dicir nestes 5 minutos. Falaba o señor Santalices de que estábamos un pouco apartados da realidade. A min faime gracia. Realmente iso é o que lle pasa ao goberno e ao Grupo Popular. Vostedes sí que están apartados da realidade, por eso son capaces de vir a dicir aquí barbaridades como que a sanidade vai moi ben. Presumir, señora conselleira, do gasto farmacéutico é, vamos, unha indecencia. O aforro do que presumen, se lle dicen aquí cando viva a comparecer para dar conta do aforro en materia farmacéutica, é unha vergoña porque vostedes o que fixeron simplemente foi trasladarle o gasto á xente. Son agora as persoas as que pagan eses medicamentos. Non me gustaría oír máis aquí esto da media de 3 euros, sei que vamos a ter que aguantar esa mentira continuamente, pero lembrelles que haber sacado preto de 500 medicamentos da carteira sanitaria implica, polo tanto, que non son 3 euros o que se paga, sino que é moito máis, porque vostedes non dan conta de que con esas pensións paupérrimas que van voltar a recortar, a xente ten que pagar tamén todas esas medicacións que vostedes excluíron da carteira, e polo tanto é un engaño, é unha trampa. Tocou desguello só as unidades de xestión. Esta medida vai crear declaración de unidades que vostedes disfrazan, xa falaremos aquí noutra ocasión, de, bueno, é que a xente vai a participar na xestión. Mentira. O que van a facer é descapitalizar a sanidade pública. Están vostedes preparándose para a privatización de servicios. Quizás non este ano, quizás non o ano que ven, pero van a facer porque a folla de ruta que seguiron na Comunidade de Madrid. Están tomando todas e cada unha das medidas que tomaron aquí. Algunhas tamén, por certo, incluídas na propia lei que vamos a debatir, supoño que o mes vindeiro. Hospital de Vigo privado, supoño que non se interesará a vostedes, claro, a vostedes non se interesa falar del porque non queren que se fale de que van a deblandir cartos públicos para o beneficio das empresas privadas. Por lo tanto, mal uso dos cartos públicos, mala xestión, repito, deberán dimitir pola súa mala xestión. Señora conselleira, respecto a Lugo, falamos de servizo de hemodinámica, yo volvo a repetir tamén, parece que non entendeu moi ben, non ten unha sala de hemodinámica, pode depender de outro servicio, non ten nada que ver, pero queren unha unidade completa, non unha sala, non un servicio de segunda categoría. E así o aprobou, ademais, esta Cámara, nos non estábamos, pero o aprobaron no ano 2011 nunha proposición non de lei que se aprobou por maioría absoluta. Non sei que respeto lle ten vostede, porque estamos vendo as iniciativas que se aproban nesta Cámara. Parece que aquí podemos aprobar calquer cousa, pero dá igual, porque logo non se vai a levar nunca a cabo. Esta é a utilidade do Parlamento. Señora conselleira, unha cousa, como se reprogramaron as citas do Meixoeiro cando se averiou o acelerador? Reprogramáronse de madrugada, ás 3, ás 4 e ás 5 da mañá, sin importar que as persoas non tiveran medios para poder acudir a ese servicio. Ou tamén os levaban en ambulancia e os estaban tirados nunha cadeira toda a noite esperando a seren atendidos. Lle parece que iso é dar unha adecuada asistencia sanitaria, unha adecuada resposta a un problema? A verdade é que de vergoña. Vostedes falan do aumento de esperanza de vida, do aumento da cronicidade, como un problema, porque para vostedes é un problema económico. Vostedes saben que a xente ten máis enfermidades, é certo, pode ser, pero non é un problema económico, porque hai maneiras, e así os pusemos nas emendas aos orzamentos, de soster o sistema público e incluso de melloralo. Sabe vostedes que diminuíron os anos de vida saludable? Sabe vostedes que diminuíu a esperanza de vida en todo o conxunto de Estado? Iso está relacionado directamente cos seus recortes. Son vostedes responsables de que diminúa a esperanza de vida. E, por certo, falen de felicitar os traballadores. Dalles unha palmadiña na espalda, que son vostedes campeóns niso. Primeiro a palmadiña e despois a patada no cu. Porque sabe vostede que os traballadores e as traballadoras sanitarios están sufrindo cada 2x3 recortes nos seus dereitos, recortes nos seus salarios, baixas que non se cubren e teñen que asumir máis carga de traballo. Esa é a felicitación, esa é a palmadiña. Eu digo lle que para iso, gárdese mellor onde poida a palmadiña. Ven vostede a ler aquí un papel cunha serie de medidas que lle prepara e logo non ten capacidade para resolver o día a día, nin dos doentes, nin dos centros sanitarios. Repito, se non ten capacidade, limita, váyase, señora conselleira.